El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Sempre en Galicia, este domingo 6 de abril. Saudamos desde aquí os galegos e galegas que nos escoitan en Bos Aires, en todo Uruguai, e como non, tamén na terriña nai. Tamén saudamos e felicitamos ao noso querido amigo Enrique Monteagudo porque foi nomeado presidente da Real Academia Galega. Todo un orgullo ser o segundo programa máis escoitado a esta hora da mañán domingueira. Está conmigo Francis Queijo. Que tal, Francis? Bos días. Bos días. Bueno, a esta hora da mañán en Montevideo os teus están limpos, 22 grados, pero na capital de Galicia teñen 19 grados ahora en Santiago de Compostela. Teremos hoxe, amigos, un invitado de luxo no noso programa e falaremos da herencia que nos deixaron os celtas. Non o perdan. Agora comenzamos. A proposición de lei acordada entre o PSOE e Junts per Catalunya delega a Cataluña determinadas competencias relativas á inmigración. Pero esa competencia non é tal, senón que refire á institución, resolución e renovación de expedientes de estadía cunha nova prórroga. Para todo o demais, sigue rixindo a normativa estatal de estranxeiría. Unha inmigración que ven xenerando pola falla de oportunidades nos seus países de orixen. Conflitos e violencia, guerras, corrupción, falta de libertades e pobreza. Deste xeito, esos países devastados polas crisis convirten a Unión Europea en un espazo moi atractivo. E un deses atractivos é España. Trátase, pois, de regular esa inmigración ordenada e segura que poña por centro os dereitos humanos, que evite, por exemplo, que o goberno español envíe 180 persoas de Mali
a un concello galego de 700 veciños, como é Mondariz. 180 persoas, sin idioma, sin recursos e co posto. Tanto Galicia como Cataluña repartirán beneficios coa emigración, inda que Galicia padeza, ao mesmo tempo, a emigración de xente nova, de aquí, de América, preparada académica e intelectualmente. É dicir, que non son migrantes que desencadeen problemas, entre outras cousas, porque son os fillos e netos dos galegos que, hasta onte, foron emigrantes. Nunha palabra, no noso caso, o retorno daqueles que onte se foron e que hoxe volven teñen que ter unha especial preferencia. Xusto agora en que a Unión Europea deixará de dar prestacións económicas, impedindo que nos programas como Escolas Abertas beneficie rapaces e rapazas que non teñan a ciudadanía española. Un perxuízo indecente, amigos. Un perxuízo que dañará sensiblemente toda a labor de galeguidade que levamos a cabo nas nosas institucións. Como podemos decirlle a un xoven que adica diariamente o seu tempo a ensalzar a nosa cultura ou o noso folclore que non poden viaxar a Galicia porque non teñen pasaporte español? Porque así o decide Bruselas. Cantos non galegos lle diron brilo e señoría a Galicia sin ser galegos? Bástenos recordar a Luís Oán, a Ricardo Palmar, a Pepe Fernández ou a mismísima Juana de Ibarburu. Amigos, fai uns días actuou en Montevideo e Bos Aires o músico Xavier Díaz. Había que ver a cantidade de xóvenes que de maneira inesperada e repentina cantaron, tocaron, bailaron e aplaudiron a rabiar ese recital. Que non foi só unha actuación artística, senón unha fermosa unión integracionista. Non podemos perder este momento que abrolla tan lonxe da nosa terra, pero que ten tanto sabor e tanto cariño hacia Galicia. Dile que eu quero volver e de novo nas tuas rías nalgún espello me ver. Quero tear as campiñas a recender teus cheirinhos antes que poida morrer. Dile que eu quero voltar e de novo nas tuas rías as mãos e a alma lavar. Quero voltar branca flor que neste desterro maldito estou morrendo de amor.
son. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Son moitas as persoas que nos preguntamos cal foi o legado que nos deixaron os celtas. Os estudosos sosteñen que a orixen do nome Galicia remontase á época prerromana, cando a nosa terra era habitada por povos celtas. Estas xentes falaban unha lingua propia coñecida como galaico. Isto sucedeu, amigos, nos primeiro milenio antes de Cristo. Pero, aínda hoxe, hai en Europa 4 linguas celtas que siguen vivas aí en Europa, o bretón, por exemplo, o irlandés, o escocés ou o galés. Pero, que heredamos nós os celtas? Para responder a todo isto temos hoxe con nós a Fernando Cabezas Quiles, que é licenciado en Filoloxía Hispánica e que é polígrafo e experto en onomástica. Fernando estuvo dedicado á investigación e estudio da toponima galega con máis de 20 libros publicados, a maioría dedicados a buscar a orixen de nomes de lugares, de nomes xeográficos, e para iso saliu o último libro del, a toponimia dos celtas en Galicia. Fernando, moi bons días dende Montevideo e gracias por atendernos. Moi bo día, encantado. Fernando, de que raza somos os galegos? Bueno, eso das razas é máis difícil. Aquí houve un pasado celta indubidable, non? Somos unha mestura de moitas culturas, como todos os países modernos. Aquí estuveron suevos, a pegada romana será máis importante, pero a pegada celta é evidente, a pesar de que hai moitos negacionistas, bueno, xa houve máis, do celtismo. Se pensaba que o celtismo que dicían eles que era un invento, pero non hai nada disso. A toponimia amosa, a toponimia de Galicia amosa claramente que en toponimia dicirlo de claramente é difícil porque os topónimos son difíciles, pero amosa claramente que aquí se falou unha lingua celta 1000 anos antes de Xesucristo, 500 e ata casi a época romana. Cando chegaron os romanos impuxeron a súa lingua, como fan todas as culturas, o celta foi desaparecendo, foi desmorecendo, e despois se falou o latín, que do o galego. O galego é moi parecido ao latín, pero aínda ten moitas palabras de sustrato celtas, e sobre todo topónimos, que demostran que aquí hubo celtas e que se falaba unha lingua celta. Canta verdade tiña Eduardo Pondal en canto a falar dos celtas, Fernando? Sí, bueno, os celtas de Eduardo Pondal son especiais, son os celtas míticos. Daquela non había filoloxía moderna, non estaba desarrollada. Entonces, tamén se cometeron en este aspecto bastantes excesos os historiadores decimonónicos, sobre todo Berea e Aguiar, Benito Viceto, ese era tremendo, que tamén inventaban celtas. Entonces, esa contra os celtas tamén está fundamentada por eso. Pero claro, aquilo había que perdonalo porque o que sabía algo de celtas era Murguía. Murguía sí que foi
foi o primeiro que empezou a distinguir celtas. Pero, xa digo, os escritores decimonónicos cometeron varios excesos e os de Pondal son unos celtas míticos, o que non quere decir que non intuíra xa o vivir en Bergantiños, porque Bergantiños é unha comarca galega especialmente de pasado celta, xa el intuía que aquí houve celtas, por eso todas as súas obras están bastante impregnadas do celtismo. Pero, como dixen antes, resumindo, o celtismo de Pondal é un celtismo mítico, máis que nada identitario, non é científico. Daquela os estudios de toponimia eran prácticamente inexistentes, aínda que antes o gran padre Sarmiento, que era un adiantado ao seu tempo, non, un adiantadísimo ao seu tempo, xa falou de algún topónimo celta no século XVIII, o de Dubra, e acertou perfectamente. O sea que o padre Sarmiento no século XVIII ten esa gran esa magnífica intuición de descubrir un topónimo celta que é Dubra, que é un río que pasa cerca de aquí de afluente do Tambre, que ten correspondencias en Irlanda e en todos esos sitios de pasado celta, non? Fernando, temos unha pregunta dunha ouvinte. Consérvanse apelidos celtas? Pregunta. Perdón, non oí ben. Consérvanse? Si se conservan apelidos celtas hoxe en Galicia. Bueno, eso moi pouco. Hai o apelido Bernet en Vigo, este é un diminutivo do Ameneiro, Entonces, ese sería un topónimo celta, pero como está nunha cidade receptora de moita xente, pode ser dun francés ou dun catalán. Por exemplo, o gran novelista Xulio Verne sería tocayo destes Bernet de Vigo, porque Verne significa liso, se chamaría en galego Xulio Ameneiro. Aquí en Bergantiños, na túa terra, na miña de adopción, hai un lugar que se chama Bernes en plural, que é un topónimo celta. Esa xente daquel tempo, cara ao cambio de era cristiá, falaban celta, chamaban yo Ameneiro, etc. O que máis que apelidos o que hai son moitos topónimos celtas. E cando digo moitos topónimos celtas, hai que avisar de que daquela a poboación era minúscula. Claro. Eu non son tan bello, recordo que cando vivía na Estrada, a Estrada é un sitio moi pequeno, a Vila Pontevedra da Estrada. Entonces, vayamos centos de anos, casi 1000 anos ou máis de 2000 anos cara atrás, a poboación de Galicia sería mínima e polo tanto os topónimos serían limitados, outros se perderon, pero aínda abundan os topónimos celtas en Galicia, sobre todo en Bergantiños, que ven de brigantinos, e sobre todo na provincia da Coruña, pero en Galicia en xeral. Entonces, xa digo, a esta ointe, máis que apelidos, os apelidos se perderon, son todos romances, son casi todos procedentes do latín, hai moitos topónimos celtas, aínda vivos e outros mortos. Que quero dicir con mortos? Que se conservan na epigrafía. Aquí hai, atopouse en Cores, aí no concello de Ponteceso, un ara votiva, pedindo saúde, os tempos non cambian, que falaba de un lugar que se chamaba Abiliobris, que sería o Brix, a Briga, o Castro de Abilio. Entonces ese topónimo se perdeu, pero, por exemplo, o de Bernes, ou aquí mesmo o de Sísamo, aínda está completamente vivo. Claro, isto, o gran gozo da poboación bergantiñá non sabe o que significan, non? Teñen os topónimos un valor identificativo. Podemos chegar hasta Sísamo porque sabemos que existe, está nun mapa. Pero os estudosos sabemos que, efectivamente, Sísamo era de Seguísamo, o gran Castro Forte, o Castro da Victoria, eran topónimos de propaganda bélica. Tal día como hoxe, por exemplo, el Cairo significa a victoriosa en árabe. Entonces son topónimos de propaganda bélica que tratan de disuadían daquel tempo ao inimigo. Fernando, eu como muller quería facerlle unha pregunta. Que papel desempeñaba a muller na sociedade celta? É verdade que tiña bastantes dereitos e hasta podía obter o divorcio se o pedía? Bueno, tanto como divorcio, non sei, pero sí. Hai un escritor grego que se chama Estrabón,
debía ter a vista estrábica, non? Que fala non exactamente directamente de eso, pero polo que di, esta xente mediterránea, griega, os latinos, lle extrañou moito o papel da muller en Galicia daquel tempo. Dicían que traballaban os campos, que eran as famosas aureanas, que buscaban ouro nos ríos galegos. Fálanse de as aureanas ártabras, ou arrotrebas, que era unha tribu celta importantísimo, un conxunto tal. Entón, isto continuou despois en Galicia. Meus parentes, eu son a mitad da miña familia castelá, fai nos anos 60, agora xa está máis esparecido, lle chamaba moito a atención cando os levaban nos meus 600 por Galicia adiante, estou falando dos anos 60 do século pasado, ver as mulleres traballando tanto nas fincas, mesmo turrando cos carros de vacas e tal. Isto lle chamou tamén a atención aos historiadores romanos e gregos que viñan cas lesións de conquistadores romanos, que falaban de que eso, que traballaban no campo, que o home estaba nas guerras, facían moitas levas os romanos. Isto continuou, o papel da muller en Galicia continuou hasta a desaparición do carro de rodas macizas no ano 1960, onde había unha certa relación co matriarcado, máis que matriarcado, realmente había algo de matriarcado, pero sobre todo había moito traballo por parte da muller. A muller galega era moi valorosa, e desde aqueles arrecuados tempos celtas, que hai un historiador que se chama Mela Plinio, falan das aureanas, que batían as aguas dos ríos con esas caixas como nas películas do oeste americano, limpar para obter isto ouro. Entonces a muller celta tiña, había boudica, houve mulleres raíñas celtas, o que no Imperio Romano non era. Entonces, sí, aquí hai boudica, había unha serie de unha reina celta que tuvo moita importancia. Entonces a muller celta non era como a muller mediterránea, era outro estilo, era un estilo máis nórdico, que tiñan máis poder, máis normalidade, máis que poder, máis normalidade. Máis igualdade. Máis igualdade co home. Fernando, falabas antes de Estrabón, pero podemos tamén nombrar Herodoto, verdad? Eran castrexos ou foron eles os que empezaron a vivir en Citanias? No, vamos a ver, o término castrexo é un término dos arqueólogos modernos negacionistas. Houve moito interés en negar a presencia dos celtas en Galicia, porque, como dixen antes, eles decían, os negacionistas, era unha operación perfectamente orquestada, decían que era un construto inventado, ideolóxico, posto ao servicio dun diferencialismo de cariz nacionalista, cando non era certo. Eu recordo que cando estaba estudando en Santiago, un pouco antes que a ti seguramente, que aquí mandaron desde Madrid, a propósito da universidade, a un arqueólogo que era falanxista, don Alonso Carlos del Real, que negaba os celtas, facía incluso chistes dos celtas. Hoxe eso cambiou, porque se descubriu que a toponimia era celta, pero xa digo, o topónimo castrexo é un topónimo inventado. Os castros, castrexo ven de Castro, habitante dos castros, e os castros, está demostrado tamén filolóxicamente que os castros non se chamaban, os celtas non lle chamaban castros, os celtas chamabanlle brións ou brigas. O castro foi unha imposición. O castro foi a palabra castro ven do latín castrum, porque os castros se lle parecían aos romanos aos seus castros ou campamentos romanos, e cambiaron a palabra, pero a palabra propia de Castro, que era o lugar de hábitat principal e de defensa dos celtas ou celtizados, era briga. Daí ven a palabra brigantinos, que deu o topónimo actual Bergantiños, a comarca coruñesa de Bergantiños, que eran moi probablemente os habitantes das brigas. Había outros brigantes, parentes consanguíneos delos na antiga Britania, no norte de Inglaterra, outros en Irlanda. Hai unha cousa, encaixa todo
o que parece un milagre despois de tantos anos transcurridos. Brigantium era a capital dos brigantinos, que era a actual A Coruña. Isto non é invento ningún, está perfectamente documentado. Había tamén outras cidades que lle chamaran Brigantium en Suiza, que era tamén, estaba a carón do lago Lacus Brigantinus, que era o actual lago Constanza. Entonces, hai unhas correspondencias perfectas como que acabo de nomear, para dicir que aquí houve celtas que falaban unha lingua de seu, unha lingua celta, moi arredada ou bastante arredada do latín. Fernando, acabamos de recibir un WhatsApp. Escoita os que nos di. Temos unha mensaxe dun coñecido seu. Perdona. Ahora non te escoito casi. Non escoita? A ver se podes cambiar de... Podes escoitar agora, sí. A ver, Fernando. Sí, hola, escoita? Escoitas? Sí. Agora sí? Sí. Escoítanos ahora, Fernando? Sí, eu sí. Vos a mí non. Sí, escoitamos, sí. Vas a escoitar... Adiante. Un mensaxe que acabamos de recibir. Recibimos unha mensaxe por WhatsApp dun coñecido seu, Manuel Suárez, que di: parabéns, Fernando. Espero que axiña poidas achegarte pola capital uruguaia para falar da nosa historia e sobre dos topónimos, un tema no que ti es un recoñecido experto. Que che parece, Fernando? Bueno, pues me parece moi ben que haxa eu lle chamo amigo no amor por as palabras e polos topónimos, non? Que compartamos afición e estudos. Pois moitas gracias. Tamén temos unha notiña que enviou Carmen de Besa. Carmen de Besa. É unha notiña máis ben sentimental. Dice: bo domingo, meus amigos. Perdón pola ortografía, moita mestura co portugués. Vivo na fronteira con Brasil, filla de un galego. Aprendo con vosés a amada lingua. É un orgullo escoitalos. Que che parece, Fernando? Bueno, pois esta señora ou señorita de lingua portuguesa, tamén os seus devanceos moi remotos tamén eran centas. No norte de Portugal, a cidade de Vila, bueno, máis cidade xa, de Bragança, era outra Brigantia. Entonces, aquí no noroeste celta había a Brigantia, que era a Coruña, e a Brigantia que deu o topónimo Brigantia da Coruña desapareceu, perdeuse. Pero o topónimo Brigantia do norte de Portugal, do lusofófona, como o Brasil, é a actual Bragança. Esa Brigantia, co devalo dos anos, pronunciacións diferentes, foi cambiando a Bragança, e sábese completamente con seguridade que eso era unha Brigantia, que era unha gran briga, que hoxe está o castelo de Bragança. Como as necesidades de defensa seguiron sendo iguais ou parecidas desde a protohistoria hasta a Idade Media, donde había un castro, despois construíron en riba del unha briga, daí ven Brigantia portuguesa Bragança, que ten ali un castelo importante, medieval, e aí ven a cidade alta da Coruña é a Brigantia, que significa un lugar alto defensivo, non? Fernando, hai moitos que din hoxe en día que ser celta é unha moda. É correcto decir que somos celtas, sí? Bueno, non, vamos a ver, tampouco é que hai que ser científicos. Temos un pasado celta. Claro. Temos que ter en conta que pasaron moitos anos e, como dixen ao principio, aquí chegaron moitos povos, non? Aquí, despois dos celtas, chegaron os romanos, que deixaron unha impronta enorme, maior que os celtas, e despois hubo un reino suevo, que era xente xermánica, que tamén deixou unha impronta importante en forma de moitos topónimos. Entón, somos os países modernos, somos unha mestura de moitos povos, pero o que podemos decir con total seguridade, eu
digo no meu libro, a toponimia dos celtas brigantinos e de outros povos de Galicia Celta, que temos un indubidable pasado celta que agora xa os anticeltistas recúan, xa din que houve unha lingua celta porque, xa diga, a toponimia como o algodón non engaña, pero xa digo, somos celtas exactamente, non, somos unha mestura de povos, non? Que xa daquela se migraba moito, hai laudas e prucais en León, na provincia de León, en torno ao Bierzo, ao Teleno, onde había minas de ouro, as médulas famosos, que era xente, que daquelas sí que eran celtas, xente do celta Supetar Marcos, que se chamaban célticas mertamaricas, que xa ían ás minas. Entonces, claro. Tal como a hoxe, entonces somos unha mestura de tal, pero con un pasado celta moi claro. Por exemplo, teñamos en conta a gaita galega. A gaita galega é moi distinta á gaita de outros países que están máis ao sur. É unha gaita que se parece moito, cando digo galega, galega é asturiana, que se parece á bretona, pouco celtas, e a gaita escocesa menos. Entonces, Fernando, hai moitas, a par de os meus criterios para decir que somos un país de pasado celta son filolóxicos, pero tamén hai amosas etnolóxicas e mesmo arqueolóxicas, non? Fernando, foi un verdadeiro placer falar contigo nesta mañán domingueira aquí desde Montevideo, unha audición que se escoita tamén en Bos Aires, en todo o Uruguai. Foi un placer. Eres familiar de Salvador Cabeza de León, non? Sí, son sobrinho bisneto xa, bisneto, sí. Salvador era moi amigo de Rosalía e máis de Brañas. Escribe aínda se chama Cabeza, sí. Don Salvador Cabeza de León era galeguista. Sí. Moi amigo de Brañas, non? Non era celtista porque os celtas estaban no limbo, pero sí, transmitiume seguramente non, ese xente de escribir do amor por Galicia, e o xente de escribir ya transmitiu a meu fillo Fer Carballés, brigantino, que xa escribe con bastante éxito. Fernando, moitísimas gracias polo teu tempo, Non será a última vez que falemos entre os dous aquí sempre en Galicia. É como decía Manolo Suárez, que placer sería terte aquí e falar no noso patronato, falarnos a todos os galegos, a estes que conocen e os que non conocen Galicia, sobre a realidade celta na nosa terra. Un abrazo grande, Fernando. Vale, un abrazo, Toni, encantado. Contalo conto que deprendín no colo, amoroso e tenro da miña boa. Moitos anos fai daquela xente forte baixando polo norte cun ferro nas súas mans. Fixeron patria, ficando seu fogar na terra verde acochada por dous mares que lle fan moverse. E coa mirada azul e branca, con as mans fortes e abertas, e coa frente sempre altiva dunha terra celta. Traballaron nosos campos, mixturaronse coas xentes e naceu a herdanza dunha terra única, a terra celta. Terra celta.
celta. Foi un conto corto, un pouco historia e un pouco lenda da nosa terra nai, da nosa terra celta. Terra celta. Terra única, voz que troa como a gaita do feiral. Terra celta. Terra celta. Terra única, bico suave, tenro e limpo dunha nai bicando miña terra celta. Terra celta única. Bueno, era Juan Pardo traéndonos este tema, Terra Celta, verdad? Bueno, amigos, repasamos agora as novas culturais máis importantes que sucederon nesta semana en Galicia. Unha delas é precisamente esta. Así naceu e caeu o Imperio de Sargadelos. A fábrica viviu a súa época de máximo esplendor co intelectual Isaac Díaz Pardo, o que se lle dedica este ano 2025 o Día das Artes Galegas. O intelectual e artista galeguista viveu triste os últimos anos da súa vida tras un golpe de Estado contra a súa xestión. O que Isaac tardou tanto en construir é o rápido que o botaron abaixo. A frase describe moi gráficamente o que está pasando cunha fábrica símbolo do deseño e tamén símbolo empresarial e artístico do noso país. A noticia do peche da fábrica de Cervo chega ademais xusto un día despois da celebración do Día das Artes Galegas, que nesta ocasión homenaxeou precisamente a Isaac Díaz Pardo polo innovador legado cultural dunha figura inmensa e irrepetible. Traballadores e traballadoras da factoría do Grupo Sargadelos en Cervo atópanse tristes, sorprendidos e preocupados por esta situación. Bueno, os finalistas dos segundos premios da Academia da Música foron estes. Tanxugueiras, Caamaño e Ameixeiras, Ortiga, Baiuca, Sabela e Miriam Rodríguez están entre os finalistas da categoría Mellor Canción en Galego ou Asturiano dos premios da Academia da Música de España, que se entregarán a primeira semana de xuño. Están nomeados, entre outras, as cancións A Nosa Verbena, de Ortiga, Pedindo Perdón, de Tanxugueiras, Sísamo, de Baiuca e Antía Ameixeiras, e Tes que ser de aquí, de Miriam Rodríguez. De entre todas as categorías, a artista canaria Valeria Castro, incluída en 7 categorías, é a máxima nomeada. A película Antes de Nós abrirá o Festival de Cannes. Alfonso Rodríguez Castelao será un dos grandes protagonistas da 22 ediciones do Festival de Cannes. A película Castelao Antes de Nós, protagonizada por Xan Fornias, aborda os anos da mocidade do intelectual galego. Este é un dos pratos fortes deste festival, que presentou esta semana en rolda de prensa no Café de Altamira de Santiago de Compostela a súa sesión de apertura e a súa imaxe gráfica para a edición 22 do certame. A cinta presenta un retrato íntimo e emocional de Castelao, centrándose en 2 momentos clave da súa vida.
o seu labor como médico durante a pandemia de gripe de 1918 e a súa viaxe a Bretaña en 1929 coa súa esposa Virxinia, tras a dolorosa perda do seu fillo Chuchiño. Iribarne triunfa incontestable nos premios María Casares. O Teatro Galego tivo o seu día, coa celebración dos premios María Casares no Teatro Rosalía da Coruña. Deuse cita todo o sector para celebrar que, a pesar de todo, as táboas seguen en pé e aínda hai xente disposta a agarrarse a elas. A indiscutible triunfadora foi a produción Iribarne, unha obra satírica que vira ao redor de varias figuras clave da transición. Alzouse con 9 dos 12 galardóns ao que aspiraba. Outro dos grandes núcleos da noite foi a defensa da lingua galega. Eva Fórneas, vicepresidenta da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, cualificou a situación actual de preocupante. Sen a nosa lingua, moitos de nós non teríamos traballo, lembrou, despois de facer referencia aos datos que publicou o Instituto Galego de Estatística o pasado mes de outubro, que indicaban as baixas cifras de falantes regulares de galego. Que lástima, unha verdadeira lástima, verdad? Vamos a escutar a unha galeguiña, Lucía Pérez, Na miña pel. Creo no amor ese que todo cura, creo na vida que todo me dá, creo nos meus soños como a punta dun collo, como arma perfecta. Que non é algo imposible, que das costas broten alas que nos fagan voar, que a muller que cae se levanta, limpa calquera tormenta e a néboa espanta. E debuxar un rastro de luz por se quedou sen memoria, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que ao fondo chegue, que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que ao fondo chegue. É sentir cando a vida foi quebrando, que é preciso xuntar todos os pedazos, que me dera que o tempo non fose un raio cando a vida repousa. Mesturar o filo da navalla, a espada e a parede, coas ganas de verte. Vou deixar na terra esta semente, vou seguir labrando a vida, chova, neve ou vente. E debuxar un rastro de luz por se quedou sen memoria, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que ao fondo chegue, que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que ao fondo chegue, que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que ao fondo chegue, canten desde o fondo para que ao fondo chegue, canten desde o fondo para que ao fondo chegue. Vamos a facer agora un recorrido por a nosa colectividade, Francis. Temos que dicir que segue aberta a convocatoria para as BEME, bolsas de excelencia para a mocidade do exterior,
que son becas para cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas, xa sexa Santiago de Compostela, A Coruña ou Vigo. O prazo para solicitar estas bolsas é ata o día 30 de abril. Queda poucos días, Pouquiños. Temos tamén que continúa o programa Conecta con Galicia no camiño para rapaces de 18 a 21 anos. Por máis informacións, dirixirse á Delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, Rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, de 9 a 14 horas. Coméntame agora o que pasou sobre o Día das Artes Galegas aí no Patronato. Bueno, o Día das Artes Galegas tivo moi boa concorrencia, moi boa. Proxectouse un vídeo con Isaac Díaz Pardo, homenaxeado deste ano, como vos sabedes, falando en primeira persoa. Contounos do seu nacemento, da súa xuventude, traballando co seu pai. O seu pai, claro. Do contacto cos intelectuais galegos que ali acudían, Castelao, Otero Pedrallo e moitos outros intelectuais galeguistas. E contounos da súa vida artística, da súa multifacética personalidade, porque foi un home que fixo de todo, verdadeiramente. E temos que destacar, además da concorrencia, que o Patronato fixo a homenaxe o mesmo día que en Galicia, ¿no? Claro. O 1 de abril, o día que corresponde. Despois temos que tamén que anunciar que seguen abertas as inscricións para os cursos que dicta o Patronato. Unha cantidad tremenda de cursos, Agora imos a nomearlos todos. Aínda que algúns deles xa comezaron e outros non, de todas formas podedes anotarvos sen ningún problema, porque sempre faise un repaciño do que se deu, e ata agora non foi moito, foi máis ben un clases de introdución. Os cursos son contacontos, coro, fotografía, galego 1, que introdución á lingua e á cultura galegas, e galego 2, que xa é un obradoiro para aqueles alumnos máis avanzados. Historia, literatura, óleo, pandeireta, percusión e baile galego. Tamén temos declamación, pero aínda non temos a data, por mor de que Maribel aínda non está totalmente recuperada. Non está... Bueno, xa ven que hai unha cantidad tremenda de cursos. Moitísimos. Podedes consultar os horarios, os días por recordar teléfono. Que é totalmente gratuitos. Gratuito totalmente, só coa cuota social, e non teñen que poñer nada, máis nada. Podedes consultar por teléfono o 2-908-0673, que ali Teresa diralles os días, os horarios e todas as indicacións. Vamos ter unha presentación de un libro, non? Teremos o venres 25 de abril a presentación do libro do doutor Carlos Zubillaga Barrera, titulado Manuel de Amenedo Montenegro, un cura gallego en la Revolución Rioplatense. Caramba. Que trátase da biografía dun sacerdote galego que enfrentou os invasores ingleses e adhiriu a causa revolucionaria da Banda Oriental. A presentación estará a cargo do coñecido politólogo e historiador Gerardo Caetano. Que ben, que bárbaro, non? Moi ben. Así pois que todos a concorrer ao Patronato. Ese vai ser o que día me dixeches? Venres 25 de abril, a 7 da tarde. Todos tendes que concorrer ao Patronato a acompañar o doutor Zubillaga na presentación deste libro. Queres escoitar a Kenya? Me encantaría. Seus ollos que baten coa noite, pois tan sollo as sombras ten. E como a vivirem no berce das tebras, aberta ferida en cada mencer.
sombrelle más nestas sombrizas, no outono os negros solpores, eterna a noite sen guía luceiro, os páxaros tristes, os campos en flores. O merlo onde pousaches, sinto os teus cantos e trinos, descobrir quen poidera o teu encarnado bico. E como eu correr vai auga e a súa transparencia pura, a neve branca xeada ou fina néboa miúda. As causas sublimes do mundo quixera mirar con dozura, notar a mirada de amor namorada, razón invencible por baixo da lúa. Aquelas máis ruins da vida, miralas tamén con dolor, sentila xenreira infeliz apenada nos ollos das xentes debaixo do sol. E logo que mundo este que agachado encanto ten, de vicio canto se queixan, cegos o non queren ver. Miña estrela brilladora, que nos deos alumeas, se adiviñar teu poidera, longa altura seu poidera. No noso corruncho de hoxe falaremos, amigos, do carnaval en Pontevedra, Eses carnavales tan preciosos de Pontevedra. E contaremos vos unha historia real, A historia de Rabachol, o papagayo máis famoso do mundo. No centro da cidade de Pontevedra, xusto fronte á igrexa da Virxe Peregrina, no ano 1880, abriu as súas portas a botica de Perfecto Feijó. Don Perfecto, como chamaba todo o mundo, era unha persoa culta e de carácter ameno que reunía na súa farmacia a flora nata da sociedade pontevedresa, o que converteu o comercio nun importantísimo foco de actividades sociales. Persoeiro da política, as artes e as ciencias, acudían á súa botica participando dos máis animados faladoiros, como ser o presidente de España, Eugenio Montero Ríos, Emilia Pardo Bazán ou Miguel de Unamuno. Pero o que fixo verdadeiramente famosa a botica foi un papagayo que lle regalou un amigo a Don Perfecto en 1891 e que permanecería en Pontevedra ata o ano 1913. A adaptación do papagayo ao seu novo fogar levou certo tempo, pero unha vez que se habituou, esterilizou o seu carácter rebelde, irrespetuoso e alborotador. E por iso Don Perfecto bautizouno co nome de Rabachol, en honra a un revolucionario francés chamado François Rabachol, famoso por axitador e por facer atentados con dinamita. A gaiola de Rabachol tanto estaba dentro como fora da botica. Cando estaba fora era xunto un banco de pedra. Era neste banco onde o papagayo estaba máis a gusto, porque alí gozaba do ruído da rúa e a xente que pasaba detíñase a velo e falarlle. «Arre, arre», dicíalle a quen pasaba diante da botica rapidamente sen deterse. O seu singular don de xentes manifestouse rapidamente. Os seus ditos, case sempre en galego, fixéronse populares. «Don Perfecto, xente na tenda», avisaba cando entraban clientes á botica e o seu dono andaba por dentro. Segundo a xente, fose vestida, o papagayo sabía distinguir o sexo. «Don Perfecto, señores». Se eran homes,
Don Perfecto, paisana. Se trataba dunha muller, claro. Se o cliente tiña mal aspecto, gritaba: Aquí non se fía. Para que ninguén tivese a menor tentación de irse sin pagar. Cando algún paisano achegábase e facía como que lle daba un caramelo, pero en realidade non llo daba, Rabachol dicíalle: Vaite de aí, lambón. Tamén ameazaba dicindo: Se collo a vara. Repetindo o que escoitaba da boca de don Perfecto cando reprimía el, claro. Ao propio presidente de España, don Eugenio Montero Ríos, insultouno chamándolle ladrón. Ademais de manexar a linguaxe, Rabachol tiña unha intelixencia que lle permitía manter pequenas conversacións e facer bromas. Unha das súas travesuras preferidas era avisar ao seu dono a chegada de xente á botica cando este estaba dentro da casa. Don Perfecto ía e atopábase co local baleiro, mentres o astuto animal gritaba con picardía: Engañeiche! Engañeiche! O carácter do papagallo e a súa facilidade de palabra fixeron que se gañase o agarimo da xente, e ata a botica chegábanse veciños de todos os lugares para ver as súas habilidades. Rabachol converteuse nunha figura única na historia de Pontevedra. Tan famoso era que no entroido do ano 1900 ata lle deron un pequeno papel nunha obra de teatro que se fixo no Teatro Principal de Pontevedra. Pero o papagaio non quixo saber nada de guións, fixo o que lle deu a gana e insultou os actores, o que reunou a función, pero non fixo máis que aumentar a simpatía que os veciños sentían por el. Rabachol morreu o 26 de xaneiro de 1913 por mor dunha indigestión de biscoitos embebidos en viño. O seu cadáver embalsamado foi velado na botica e foi tanta xente que o velorio debeu ser trasladado a outro local máis amplo. Tamén chegáronlle ao seu dono telegramas de condolencia de toda España. Don Perfecto, ao ver isto e sendo que faltaba poucos días para o comenzo do entroido, quixo ofrecer a súa mascota unha gran despedida. Entón, pediulle a xente que concurra disfrazada e organiza un gran cortexo para o enterro. Así van varios cabalos, bandas de música, comparsas, carrozas e miles de personas diante do papagallo morto. Pasaron os anos, Don Perfecto morreu e no entroido do ano 1985 a Comisión Municipal de Festas de Pontevedra decidiu celebrar o entroido da cidade co velorio e o enterro de Rabachol. E foi tanto éxito que tivo que a partir dese ano o papagallo de Don Perfecto resucita e morre cada ano, convertendo así o entroido de Pontevedra nun dos máis populares de España. Entroido ao que concurren miles de personas chegadas de todos os lugares. Pero non é esta a única homenaxe que lle brinda Pontevedra a Rabachol, xa que tamén unha escultura o representa desde o ano 2006 na Praza da Peregrina. E ese monumento está exactamente no mesmo lugar onde situábase a botica de Don Perfecto. Pois esta é a historia de Rabachol. E con ela terminamos por hoxe, amigos. Volvemos, como sempre, o domingo ás 9 da mañán aquí en CX12 Radio Oriental, a radio máis galega do dial uruguayo. Que pasen moi ben, teñan unha boa semana e, como hai 75 anos, sempre estaremos aquí, sempre, sempre en Galicia. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.